Eu son Rubén Balbís Pardo. E eu, Manuel Bermúdez Greda. Viñen para o Catuxe con 18 anos. E tuve no Catuxe hasta que se desfixo. E tamén, aí fichei no Catuxe e aquí xogamos, xoguei aquí hasta que o Catuxe se desfixo. O bar Xaquín estaba ali na porta de atrás, abaixo dali. E podías entrar para as casetas dos vestuarios pola porta que tiñan para atrás, polo bar, ou ben dar a volta por aquí. Collías por aí arriba, polo camiño, por un carreiro, para arriba, e ibas andando para o campo. E de volta, cando terminabas, viñas de volta, moitos xa nos tirábamos aí no río, para lavarnos. E acórdome que aquí houbera moi bons xogadores, claro que tuvixe moi bo equipo. Que era un equipo que compartía contra o Paisaco, con o Aracha, que eran os máximos da zona, entendes? E despois, claro, que veña o niño grano, o noso fútbol era na playa. Nós calábamos máis rapaces. Amasei no campo. Pero no campo Viñamos aí xogar uns contra os outros. Sí, pero isto tiña que ser o domingo, porque aquí de entrenamiento non tiñamos porque non podíamos. Que había que traballar, echabas da noite, non había luz, nos primeiros entrenamientos eran os domingos. Cando íbamos a xogar ou cando íbamos ao campo entre nós, entrenar entre nós. Pero viña o verano e carretera para Balcobo, para a praia, e ali facíamos cada partidazo, ali está reventar, ali está a reventarse. Ali entrenábase ben, a area. Ali. De vez en cando un chapuzón, ali era o noso entrenamiento. Hasta que despois, claro, eu moitas veces teño baixado cando empezaba a xogar, para que me puxeran a xogar. Xa case non xantaba, viña para aquí, para o Xaquín, para aquí, xa era un dos primeiros que viña. Eu estaba esperando que chegara o domingo porque antes o sábado traballabas todo o día, e por a semana todo... Pero antes non había cansancio, antes aquí día de diversión e o domingo acabábase enseguida. Pasaba o día enseguida. Hasta que se desfixaron. Xogábamos hasta que se desfixos o Catuxa, foi o primeiro que se desfixe, non? Claro, porque despois eu ainda fui por Lañas, eu tenho 2 anos en Peñarol de Lañas. Claro, fureu tamén. Pero ti xa estabas. Sí, eu sí. A máis furei chacho, parece. Non, viñera este máis pequeno. Ah, pequeno. Pequeno.